esa mesma razón, rexeitamos con toda a nosa enerxía o incremento do gasto militar anunciado esta mesma semana polo goberno español, seguindo tamén o mandato dos Estados Unidos. Nunha situación económica e social extrema como a que estamos a vivir, dun impacto brutal sobre as nosas vidas, resulta irresponsable destinar máis cartos públicos para armamento, no canto de os dirixir a cubrir as graves carencias e necesidades sociais, os servizos públicos e a defensa do emprego digno. A nosa solidaridade coas víctimas e cos millóns de refugiadas e refugiados que está a provocar o conflito da Ucraína non nos fai esquecer a existencia de outras guerras e de outros dramas na humanidade. Non hai víctimas de primeira e de segunda. Todas elas, todas, son merecentes da nosa solidaridade, recoñecemento e apoio. As nosas únicas armas, as armas que temos a xente do común, a cidadanía, as únicas que queremos empregar son armas pacíficas, son a palabra, a solidariedade e a movilización social. O povo galego é un povo que ten demostrado históricamente a súa adhesión fraternal ás causas xustas en calquera parte do mundo, e así o facemos hoxe tamén agora, alzando a nosa voz contra a guerra e a favor da paz. E do mesmo modo, denunciamos tamén acordos que se fagan sobre o Sahara sin contar coa vontade do povo saharaui.